cigalas, camarón, percebe, centolo, postos con moi bo xénero e son moitas as persoas que xa están estes días mercando para Nadal. Por que? Por aforro e tamén por non quedar sen as cousas. Doitan mercar antes de Nadal para congelar ou se congelan algo? Que peixe é o que mercan para aforrar? Para forrar, Por aquí? Nada. con el camarón. E por aquí? Tampouco. Estou aquí facendo o trato co señor. Unos días antes, sí. Sí, uns días Unos antes. días compramos, unos días antes. Ah, que vai levar? Camarón. Teri, andas aquí colocando os polvos, xa os están mercando para Nadal? Pois claro que sí, o polvo para Nadal, como non se colle ahora mismo, despois vai ser difícil, porque entre os temporales e a subida que vai haber seguramente, está a 16,50, que creo que está moi ben, porque fai 15 días iba a 20 euros, 18, unha cousa así. Porque isto, por exemplo, un 20 de decembro, un 21, a canto pode ir xa? O 25 euros fácil. Suele comprar todo o peixe antes de Nadal e conxelalo? Bueno, a centola teño collido e congelala, sí. E notan algunha diferencia de se a mercan no mesmo día? Si está congelado 3 ou 4 días, non moito. Pero si leva tempo, sí. Notas a diferencia. Chus, a ti os clientes xa te están mercando cousas para conxelar para Nadal? A ver, algún sí, de algún rape, algunha lubina grande. En Navidades es casi prohibitivo comprarlo porque va carísimo. Congelar, cocidito y así es como vamos aguantando. O polvo congela perfectamente, tanto dá que estea 3 meses como que estea un ano. Nos aquí collemos, non? O evisceramos. Unha señora que me decía que hai que metelo así, que congela mellor, será verdad, e nada máis metelo así, non lavalo, hai que lavalo o día que o descongeles. Saca la tripa, ollos, se queres, lle diría a xente que non lle quitara os ollos, porque o pulpo se pela polos ollos. E algún que non debamos conxelar? Zamburiña, eu, por exemplo, non recomendo conxelala. Non. Eu non, porque eso pode subir para 1 euro ou 2. Estes tranquilamente, escocedes, cando estean fríos, así coa panciña para arriba, apretadiños, e o metes para o congelador así. Para que é así, mellor? Para que non lle caiga o caldiño. Hoxe, como é o primeiro día, vamos a hacer unha oferta especial. Hai para levarse cada peza 10 euros. Que isto, por exemplo, un 24 de decembro, canto pode ser? O ano pasado foron a 40 e pico euros o pequeno. E que máis vai levar? Ui, pa hoxe nada máis, porque está isto moi caro. Désirable.